remata o partido no Ramón de Carranza. A eliminatoria o ascenso vaise decidir dende os 11 metros cos lanzamentos dende o punto de penalti. Loitarán polo ascenso definitivamente o Cádiz e o Club Deportivo Lugo. Lembramos, na anterior eliminatoria o Cádiz logrou o ascenso fronte ao Albacete dende esa mesma sorte, logo dunha eliminatoria sen goles. Agora, con 8 goles nesta rolda decisiva, pois terán que ser os penaltis de novos que decidan quen vai ser o gañador, quen vai ser o equipo que o ano que ven este na segunda división A. Momento, lóxicamente, para que os xogadores pois templen nervos, a ver quen deles é o encargado, quen pode ser o encargado de efectuar os lanzamentos dende os 11 metros. Pois estamos agardando que se proceda o lanzamento de penaltis cando vemos as xogadas máis alentadas deste partido, destes 120 minutos. Un encontro no que deu primeiro o conxunto local, o gol de Farreiro aos 12 minutos. Os 12 minutos marcou Farreiro, logo dun bo centro dende a banda esquerda, sorprendeu a defensa do Lugo e superou a Miguel Escalona. Aí nese momento estaba o Cádiz a tan só un gol de conseguir o ascenso. 2-0 valíalle lóxicamente o conxunto gaditano. Foi quen de reaccionar o Lugo, que no minuto 29 empatou grazas a Monti logo dunha excepcional xogada individual de Isma López. Unha gran acción individual de Isma López posibilitou que Monti puidese encarar a Ulestia e o superase cun disparo por alto. Foi o cuarto gol en Liga de Monti, o primeiro nesta fase de ascenso, tamén o primeiro do Lugo nesta fase de ascenso a domicilio. O gol de Monti que colocaba o Lugo en clara vantaxe. Necesitaba o Cádiz 2 tantos para conseguir forzar a prórroga. Tivo a oportunidade antes do descanso no minuto 46 nun penalti cometido sobre Góngora. O lanzamento foi de Óscar Pérez e o rexeite de Escalona, que evitou o tanto nese último minuto da primeira metade, pero non puido facer nada no primeiro minuto da segunda, no que o Cádiz conseguiu xa así o segundo gol nunha acción na que golpea o balón Juanjo e Dioni introduce na portería do cadro branquivermello. Cando vemos a xogada do penalti, esa acción na que Escalona evita o 2-1 a prol do Cádiz, e o dito nese minuto inicial do segundo tempo aínda non se cumprira o minuto 1 do tempo complementario. O Cádiz foi quen de conseguir o 2-1. Eu creo que na acción que marcou o partido, posto que se pasase máis tempo, pois lóxicamente irían minguando as forzas, o convencemento, a fe do equipo gaditano. Pero ese gol no primeiro minuto do segundo tempo, ese gol de Dioni, do ex-deportivista Dioni, deulle moitos folgos o conxunto andaluz, que non tardou en conseguir o terceiro. Estamos vendo ainda a xogada do 2-1, do gol de Dioni, unha das novidades no titular nesta eliminatoria. Foi xa no encontro de ida no Anxo Carro, no posto de dianteiro centro, e hoxe na posición de media punta, na que se atopa máis cómodo. E voltou á posición de dianteiro centro Juanjo, autor de 9 goles no que vai de temporada, e el mesmo conseguiu o 10º nesta xogada na que introduce finalmente o balón na portería defendida por Escalón. O centro foi de Óscar Pérez e Juanjo marcou o definitivo 3-1, que non variou desde o minuto 18 desa segunda metade. Pois non houbo máis goles, aínda que si algunha oportunidade. Lembrámonos sobre todo da de Verodia no minuto 46 do segundo tempo, xa no tempo engadido, unha ocasión clarísima na que estivo a piques de marcar diante de Aulestia. Foise o seu disparo por riba
da portería defendida polo gardameta vasco do Cádiz. Aí se procede xa ao lanzamento de penaltis. Aí vemos os habituais xestos de unión por parte dos xogadores de ambos os dous equipos. Emoción total. Neste escenario, no Ramón de Carranza, vanse lanzar os penaltis na portería que está á dereita das súas imaxes. E vai ser Ferreiro o encargado de facelo no primeiro lanzamento. Víamos a aperta de Aulestia e de Escalona, dous bons amigos, formados ambos os dous nas categorías inferiores do Atleti de Bilbao. Preparado Ferreiro. Marcou na eliminatoria ante o Cádiz. A ver se hoxe non está tan atinado o xogador galego David Ferreiro. Preparado para o lanzamento. Na portería Escalona. Aí está Ferreiro, Escalona. Piques de parar. Escalona, unha mágoa, pasoulle ese balón pegadiño a súa man. 1-0, marcou o Cádiz no primeiro lanzamento. Vai ser Carlos Pita, o primeiro pro Lugo. Aí vemos como estivo a piques de deter Miguel Escalona. Non estaba nada ben executado o lanzamento de penalti. É unha mágoa que non puidese rexeitalo Miguel Escalona. Carlos Pita, preparado para o lanzamento. Na portería, Aulestia. Aí está Pita. Aí está o coruñés. Buscando o lanzamento dende o punto de penalti. O primeiro pro Lugo. Pita, gol! Gol pro Lugo con serenidade, con tranquilidade. Convertiu Carlos Pita. A ledicia dos aficionados branquivermellos. Que ben o fixo Carlos Pita, que se xirou cara a bancada dos seus para festexar o gol. O primeiro pro Lugo. Agora vai ser Góngora, o lateral zurdo pro Cádiz. Segundo lanzamento pro equipo gaditano. Góngora preparado, na portería Escalona. Aí está Góngora, o lanzamento, gol. Agora ben executado por parte de Góngora. Anotou o xogador andaluz. E vai ser Belforti agora por parte do Lugo. Vemos de novo o lanzamento de Góngora. Adivinou a intención Escalona. Tamén lle faltaron centímetros, ainda que estiva moito mellor executado por parte do xogador do Cádiz. Preparado Belforti. Aí está o argentino José María Belforti, executando o lanzamento. Belforti e detivo a Aulestia. Parou a Aulestia. O segundo lanzamento do Club Deportivo Lugo. Toma vantaxe o Cádiz. Vai ser agora a Quinsola. Aí vemos a intervención de Aulestia. O lanzamento de José María Belforti. O primeiro erro pro xogador do Lugo. Consolado agora polos seus compañeiros. E a ver agora se Miguel Escalona pode devolverlle a igualdade a esta quenda de penaltis. Preparado a Quinsola. A ver se chega a Escalona. Fora o lanzamento. Semellaba aquí adentro o lanzamento de Akinsola. Perdeuse fora da portería do Club Deportivo Lugo, que recibe o ánimo agora o seu oponente. Neste caso de Escalona. Errou o xogador nixeriano. Volve a ter vida Club Deportivo Lugo. Agora vai ser Luismi o encargado de efectuar este terceiro lanzamento. Preparado o xogador cacereño.
na porta Ulestia. A ver o lanzamento agora de Luismi, dispara Luismi, gol! Empata Luismi, festexa tamén coa súa bancada, cos 400 afeccionados, cos 400 valentes que se dan cita nas bancadas do Carranza, e ningún dos equipos cede. Ninguén cede absolutamente nada. Vai ser Cases agora, o home que entrou nesta segunda metade. Vemos o lanzamento de Luismi, tamén adivinou a intención a Ulestia, pero o golpeo foi perfecto. Neste caso, aí está Cases, o lanzamento de Cases, Escalona parou Escalona. Parou Escalona. Agora pode tomar vantaxe o Lugo. Pode tomar vantaxe o Lugo. Errou Cases, excepcional a intervención de Miguel Escalona. E vai ser Gerardo Berodia o que vai efectuar o lanzamento dende os 11 metros. Aí está o madrileño Gerardo Berodia. Vai ter o seu momento de responsabilidade nesta quenda de penaltis. 2-2. Lanzou xa un máis o Cádiz. O sangue frío de Berodia, que vai ser fundamental. Lanza Berodia e para Ulestia. Segue o 2-2. Errou Berodia. Partido para esquecer de Berodia, verdade? Tivo dúas oportunidades moi claras e agora tampouco atinou no lanzamento de penalti. Pero bueno, a cousa segue empatada. Este é o último. Héctor Juste vai ser o encargado de efectualo. 2-2. Os nervos podendo con algúns dos xogadores. Na porta Escalona. Héctor Juste o lanzamento. Lanza o poste. O poste o lanzamento de Héctor Juste. E vai ter a oportunidade Manu. Vai ter a oportunidade o capitán. O capitán Manu, que durante toda a temporada asumiu a responsabilidade de lanzar os penaltis, vai ter a opción neste quinto lanzamento. Foise o poste o disparo de Juste, errou o Cádiz os tres últimos lanzamentos e agora vai ser Manu Rodríguez Morgade, o xogador nado en Suiza, ourensán de adopción, formado nas categorías inferiores do Ourense, capitán do Lugo, o que vai ter a posibilidade de conseguir o gol que lle deu ascenso o cadro branquivermello. Aí está Manu, o lanzamento, gol, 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 gol de Manu, o Lugo en segunda división A. O Lugo en segunda división A. Manu marcou o penalti decisivo, houbo que sufrir 180 minutos, 120 minutos, máis la quenda de penaltis, e ao final o Lugo, sufrindo do meirán de xeito posible, está xa na segunda división A. 20 anos despois, co maior sufrimento, e aí está a ledicia dos xogadores branquivermellos. 44 partidos disputados nesta temporada. O ano pasado quedaron a un só encontro de conseguilo. O alcoiano levou o premio daquela e agora o destino aliouse co equipo que dirixe Quique Setién. Que tranquilidade, Manu. Prácticamente foi un pase cara ao interior da portería, un pase cara á segunda división, un pase que devolve o Lugo a un lugar que merece nestas últimas temporadas. O excelente xogo do equipo que dirixe Quique Setién, unha aposta valente, unha aposta da que moitos desconfiaban, da que ninguén pois prácticamente é partícipe nesta categoría, e vemos aí a ledicia dos xogadores do Club Deportivo Lugo. Que viaxe máis agradable lles espera de volta, que ambientazo debemos estar vivindo en Lugo, na Praza de Augas Ferres, onde estaba colocada esa pantalla xigante, onde seguían os afeccionados noutros locais de hostalaría da cidade, festexando este fito increíble. O Lugo superou 3 eliminatorias, superou o Eibar, superou o Atlético Baleares e agora desfíxose do Cádiz nun ambiente totalmente adverso, moi deportivo, eso sí, sen ningún problema, unha afición
pois espectacular a do Cádiz, unha cidade que obviamente merece ter un equipo tamén nunha categoría superior. Aí vemos ao aficionado que tanto sufría en minutos antes, e agora que pode festexar pois ese ascenso de categoría. Xesto tamén desolado dos xogadores do Cádiz Club de Fútbol, recibindo o aplauso dos seus aficionados. Non se lle pode poñer un pero ao esforzo realizado polo campeón do grupo cuarto, campeón sobrado dese grupo cuarto. Lembramos o Lugo desfíxose do terceiro do grupo segundo e puido co primeiro do grupo terceiro e tamén co campeón dese grupo cuarto, un Cádiz que o supera en moito en presuposto, un Cádiz plagado de xogadores de moitísima calidade, pero o Lugo non ten nada que envexar. Aí temos eses afeccionados desplazados dende Lugo, máis de 1000 kilómetros de viaxe para vivir algo inesquecible. Seguro que paga pena, seguro que tamén o vai facer esa viaxe de volta. Moitos emprenderán a nada máis rematar o partido e ao día seguinte terán que estar nos seus postos de traballo. As bágoas, lóxicas bágoas da afección de Lugo. Levaba 20 anos esperando por isto, levaba 20 anos esperando pola segunda división, por unha categoría na que quere consolidarse o conxunto branquivermello e que terá que facer esforzos xa pensando na próxima temporada. Dicíamolo, quedan hoxe 24 de xuño, queda xa moi pouco tempo para comezar unha nova pretemporada, e unha pretemporada que se vai vivir na segunda división A, na categoría que se gañou o Lugo sobre o terreo de xogo e que se gañou hoxe pelexando contra vento e marea, contra adversidades, contra o gol no minuto 12 de Ferreiro, contra un penalti no minuto 46 da primeira metade, contra unha remontada do Cádiz, 2 goles case seguidos que posibilitaron esa prórroga, contra o erro de Verodia no último minuto de partido, o erro que lle puido dar xa directamente o ascenso Lugo, e finalmente chegou do xeito máis sufrido, do xeito máis agónico, pero sen dúbida, cando, como dicía unha pancarta ubicada no fondo do Anxo Carro, canto maior é o reto, maior a satisfacción. E quedaban 90 minutos de loite de sacrificio, non foron 90, foron 120, aínda algún máis pola quenda de penaltis. O Lugo está en segunda división A e vemos a panorámica deste fantástico recinto. A verdade é que cando se abra ao público, e vai non facer próximamente, o próximo mes, a bancada que está en fronte a nós, pois vai ser un estadio auténticamente espectacular. Este Ramón de Carranza, unha auténtica bomboneira. Vemos a esa panorámica cos afeccionados do Cádiz aínda ubicados nese fondo, e no outro, pois na outra bancada, os xogadores do Lugo festexando cos seus afeccionados este ascenso de categoría. Aí vemos a Quique Setién, o xeto das iras por parte dos afeccionados do Cádiz, pois celebrando ese éxito merecido. Lembramos as bágoas de Quique Setién hai xusto un ano, no último partido fronte ao Alcoyano, aínda non rematara o partido e xa chorando ante a imposibilidade de remontar ese resultado adverso fronte ao conxunto levantino. E seguramente hoxe as bágoas sexan de ledicia pro adestrador cántabro, que eu creo que lle cambiou a historia a este Club Deportivo Lugo. Chegou el apostando por ese xogo bonito. A primeira temporada conseguiu a medias, o equipo perdeu fuelle, rematou en posicións intermedias, ninguén confiaba niso. O ano pasado foi unha campaña verdadeiramente espectacular na que o Lugo tivo o primeiro posto, pero quizás lle faltaron forzas, faltou amplitude no seu equipo, amplitude de plantel para pelexar por ese ascenso, a pesar de que o tivo ata a última xornada. E este ano, pois, cun plantel máis equilibrado, con máis xogadores. Houbo lesións, pero os que o supliron aguantaron á perfección. Pois chegou este premio merecidísimo para o Club Deportivo Lugo. Habrá que ver agora se Quique Setién pois cambia o seu destino. Falouse a semana pasada do Murcia, tamén pois se veu especulando durante as últimas semanas coa posibilidade de que asinase como director deportivo do Racing de Santander, unha opción que semella agora pois menos probable. Dicía aquí que Setién que estaba nun mar de dúbidas. Supoño que non será sinxelo para el deixalo Lugo,
pois nesta situación sen vivir unha temporada en segunda, pero tamén por outro lado pois é o mellor final posible para o adestrador cántabro de Club Deportivo Lugo. Pois aí temos a ledicia dos xogadores do Lugo festexando ese fito increíble, ese ascenso de categoría a segunda división.